Este é o momento de dar o tratamento térmico. Non o fixen antes, porque ao ter que limar é mellor que o material estea blando e que se deixe traballar. Antes do témpero, o que fago é quentar as distintas partes introducindo e sacando na fragua para que a temperatura aumente lentamente. Unha vez acadou a temperatura, deixo que enfríe lentamente o aire. Isto é o que se chama normalizado. Consiste en relaxar a estrutura do aceiro, por así decilo, e evitar que á hora do témpero se produzan deformacións. Estas pezas son pequenas e non deberían ter demasiado problema, pero como as fabriquei dun material de orixe que viña moi retorcido, é mellor asegurarse. Para o témpero utilízase aceite. No meu caso é aceite de motor usado, que ao estar queimado pode aportar algo máis de carbono á peza. Non é o ideal se queremos controlar perfectamente o tratamento e a composición da peza, pero para o caso sérvenos. O primeiro que fago é meterlle unha varilla corrugada quente para subirlle a temperatura e que o choque térmico non sexa demasiado drástico. E despois xa comezo co témpero de cada unha das pezas. Este proceso deixa as pezas moi duras, pero a causa diso tamén quedan fráxiles. Así que para aumentar a tenacidade é apropiado realizar outro tratamento que se chama revenido, para quitarlle tensións ao aceiro. A folla aplicaremoslle unha temperatura relativamente baixa, xa que nos interesa que manteña unha boa dureza, pero no caso do resorte deberemos aumentar a súa temperatura bastante máis para que teña unha boa elasticidade e realice esa función de resorte.